pasou un mes e, como prometimos, aí que estamos ca nova entrega de Ecocanle, con esas noticias sobre ecoloxía que é tan difícil atopar nos informativos e nos xornais convencionais, coas protestas contra a contaminación e contra as agresións medioambientais, coas demandas da cidadanía por un territorio máis saudable e respetuoso con todas as especies. A que lle fala é Alba Pazos, pero tamén traballan neste programa Ecocanle Cristóbal López, Xaquín Pastoriza, Monse Valencia e Alberto Rivero. Imos co menú desta nova entrega de Ecocanle. Unhas xornadas organizadas por Vigo Ciclave reflexionaron sobre a mobilidade nas cidades post-pandemia, en concreto na cidade de Vigo. Foron 3 días de relatorios para reinventar o espazo público dende o ollar dos movementos sociais e veciñais. Enerxía eólica sí, pero non así. Foi o lema da andaina pola Serra do Suído que se celebrou o pasado 22 de maio. A Asamblea do Suído convocou esta marcha para pedir acción política contra os eólicos que van destruir, din, a biodiversidade. Case medio cento de aeroxeneradores pretenden construir na Serra da Groba. Para mostrar a súa repulsa, o Instituto de Estudos Miñoráns convocou tamén unha marcha o domingo 16 de maio. Na ría de Vigo están fartos de soportar a contaminación e os malos cheiros que provoca a cuosa, que procesa vísceras e restos de peixe para transformalos en pensos. A loita da veciñanza por varias frontes remontase aos anos 80, pero seguen sen ter non lle dan unha solución definitiva. Vai nolo contar Xaquín Pastoriza, que está na zona coas persoas afectadas. As cegoñas sobrevoan a cidade de Ourense, nunca tal se vira. Unha ledicia para todas e para amigas das árbores que piden que protexan as administracións e as empresas que son as propietarias destes guindastres onde aniñaron 3 parellas. A plataforma SOS Praia de Altar en Barreiros acadou máis de 5.000 firmas contra a construción dun espigón que vai dividir a praia en 2 e que provocará, din, importantes prexuizos na ría de Foz. Entre eles denuncian que vai traer consecuencias impredecibles nas zonas de alimentación e de crías de especies vulnerables. Vamos a falar con Carlos Gil para que nos conte todos os detalles. Non hai día que non vexamos nos medios e nas redes como matan animais de xeito ilegal e os autores saen impunes. Vai nos traer, como a sempre, o informe cinexético Alberto Rivero. E pecharemos un programa máis en positivo, dando a coñecer alternativas, porque a velas hainas. É a sección fixa Economía Ecolóxica da man da nosa compañeira Monse Valencia, que desta volta vai nos falar de banca ética Confiare. Pois comezamos este quinto programa de Ecocanle con uns apuntamentos breves sobre a actualidade ecoloxista en Galiza. Imos ata Vigo porque ali celebramos as xornadas organizadas por Vigo Ciclabel do 27 ao 29 de maio. Foron 3 relatorios que tiveron lugar na aula D nos que se reflexionou sobre a mobilidade e o espazo público nas cidades post-pandemia e en concreto na cidade de Vigo, escoitando, iso sí, sempre os movementos sociais e veciñais. El concepto de ciudad ha cambiado. Este año nos ha cambiado a todas. Ha cambiado nuestra forma de vivir, o debería haberlo hecho, y bueno, lo que hemos vivido es una situación en la que hemos detectado que somos más vulnerables, que en las situaciones de emergencia nos han hecho recapacitar acerca de cómo están diseñadas nuestras ciudades, y que no solo situaciones como esta, la pandemia, sino la contaminación, cambio climático, puede que volvamos vuelve a hacernos vivir situaciones como esta. Además, el confinamiento, curiosamente, una de las pocas cosas buenas que trajo el confinamiento fue la reducción drástica de la contaminación acústica, la contaminación ambiental. No sé si, seguro que todos os acordáis de esas imágenes en Venecia, ¿no?, de los canales completamente limpios, que era inaudito, o aquí en Vigo, salir a la calle y escuchar pajaritos. O sea, era como realmente una cosa, lo positivo, vamos a decirlo así, y el teletrabajo. La verdad es que no lo teníamos. Bueno, pues creo que todos nos gustó esa clase de experiencias, y lo que tenemos que tender es a modificar nuestras ciudades, a reinventarlas, para que lo que hemos vivido durante este año y pico sea una tendencia, ¿no?, y sigamos así. Si recordáis, cuando estábamos en la pandemia, en la primera parte que no podíamos salir de casa, que estábamos confinadas, pues
que teníamos todas nuestras dudas, porque no podíamos salir, para qué podíamos salir, para qué no podíamos salir, y hubo una primera parte en la que las bicicletas estuvieron pues un poco criminalizadas porque no estaba claro si podíamos salir con la bicicleta para hacer las cosas para las que se podía salir, ¿vale? De hecho, pues escuchamos algunos insultos desde los balcones, etcétera, etcétera. Luego ya sí se especificó que se podía salir pues, para trayectos obligados, para comprar, etcétera, etcétera, y que el medio de transporte podía ser cualquiera, o sea que se podía ir en bicicleta. Entonces aquí es interesante porque ¿por qué vino el conflicto de criminalizar la bicicleta? Era porque aún relacionamos bicicleta con deporte, aún no relacionamos bicicleta con el transporte utilitario del día a día. Muy brevemente, nosotras entendemos que poner la vida cotidiana en el centro implica trabajar hacia un equilibrio de cómo una ciudad debe responder a la diversidad de actividades que las personas desarrollamos en el día a día de nuestra vida cotidiana. No solo trabajamos para conseguir un sueldo a final de mes o un ingreso, sino que hay otras cosas que pasan por nuestra vida cotidiana que también son muy centrales y que tienen que entrar en equilibrio de la manera en que pensamos las ciudades, ¿no? Y entre ellas, una muy importante es la esfera reproductiva vinculada a los cuidados, del trabajo doméstico no remunerado, que las mujeres continuamos desarrollando mayoritariamente a nivel mundial de manera no remunerada. Y la otra importantísima es el trabajo comunitario, ¿no? De activismo que hace es también contribuir a nuestras comunidades. Nosotros, la gente que nos dedicábamos a estudiar la movilidad, siempre nos chocábamos con una sensación de rigidez que nos decían, no, es que los cambios en la movilidad son lentos. La gente está muy acostumbrada a usar el coche. Cambiar la ciudad requiere años para intentar hacer pequeños avances en movilidad. Y nos encontramos un 14 de marzo, que está en estado de alarma, y el mundo entero, en el concreto caso de España, vive el mayor cambio en materia de movilidad nos tenemos que remontar a la guerra civil para ver un parón semejante. Lo cual significa en la práctica que solo los más mayores del lugar habrán vivido algo semejante. Vimos las calles vaciarse, vimos todo lo que se ha comentado de los pajaritos, el silencio, impactos más medibles como son los impactos de ruido y los impactos en contaminación. Tan promocionado carril bici que acabamos de hacer ya estaba hace 15 años en una de las actuaciones de oficio del Valedor do Cidadán, donde proponía no uno, sino 7 posibles itinerarios dándole la bicicleta, como decíamos antes, la mayoría de edad, no como algo recreativo, sino como un medio de transporte urbano. O sea que este diagnóstico lo teníamos. Pero vemos que tenemos muchos récords, de los que curiosamente no se acuerda nuestro regidor de presumir. Por ejemplo, que tenemos la ciudad con más coches por habitantes de toda España, de entre las ciudades de más de 100.000 habitantes. Este es un récord que marca una diferencia fundamental de Vigo con respecto a otras ciudades de tamaño similar a la hora de planificar una movilidad. Continúan en distintos recunchos de Galicia a oposición aos megaparques eólicos e distintas movilizacións. Na Serra dos Suídos xa están afeitos e convocaron unha marcha o 22 de maio. Marcha na que berraron enerxía eólica sí, pero non así. Nunha andaina na que estivemos e recollemos estas imaxes. E tamén están a ser moi activos contra a instalación de aeroxeneradores medio cento previstos na Serra da Groba. Ali organizaron unha andaina o 16 de maio na que estivemos, na que convocou o Instituto de Estudos Miñoráns. Aí recollemos estas imaxes e estes folletos nos que imos a lervos por que se opoñen. As obras de instalación, din, van destrozar para sempre a paisaxe natural da nosa terra, coa construción de pistas, con movimentos de terra, con excavacións, porque atentan, ademais, directamente contra a biodiversidade, contra a fauna e a flora e os cursos da auga da Serra da Groba, porque desprezan o noso patrimonio natural, cultural, histórico, arqueolóxico e etnográfico, porque non son alternativa enerxética, non nos van liberar do consumo de petróleo ou gas, porque forman parte dun plan eólico amparado pola Lei de Depredación e claramente deseñado para favorecer as grandes empresas
a costa da cidadanía. Porque non é certo que xeren riqueza nos concellos e comarcas afectados, porque ademais non vai xerar postos de traballo estables nin axudarán a fixar poboación no rural, porque hai alternativas, outras fontes de enerxía, outros modelos enerxéticos, económicos e sociais. Por eso, na Serra da Aroba berraron si as renovables non o negocio do vento, producir non é destruir. Agora imos con outros temas nos que afondaremos un pouco máis, achegarémonos ata a ría de Vigo, onde desprende un cheiro nauseabundo a fábrica auxiliar conservera Aucosa, denunciando a veciñanza farta de soportar a contaminación nesta ría de Vigo. Xaquín Pastoriza está ali na zona con estas persoas afectadas. Xaquín, que tal? Moi boas. Hola Alba, estamos en Redondela, coa plataforma pola defensa da ría de Vigo CIES e coa plataforma en defensa da Ensenada de San Simón. Están denunciando a situación de contaminación da empresa Aucosa. Que consecuencias ten a actividade desta empresa sobre a ría? A ver, o problema desta empresa é que os contaminantes, porque están vertendo aguas sucias moi a menudo, incluso vindo pola Ponte da Randa, eu que ando bastante por aí, no coche, a ventana cerrada, se nota o cheiro, é pestilente, e ademais diso, pois, é unha contaminación para o propio sector do mar e que consideramos que debe sacarse de aquí, ademais que está enclavada nunha zona que é a zona de protección da Ensenada de San Simón. Por lo tanto, nós colaboramos con a Seguridade de Chapela, a plataforma tamén en defensa da Ensenada de San Simón, e damos estas feitas, que é un problema de toda a ría. Que iniciativas estades levando a cabo para denunciar esta situación? Bueno, as iniciativas que levamos a cabo para resolver esta situación xa veñen de moi lexos, veñen a partir do ano 1980, claro. que é cando a fábrica entra xa en produción de traballo. Bueno, a guerra dos veciños foi constante, sin parar, pero nadie nos fixo caso. As autoridades, tanto municipales como da Xunta, nada, non nos fixeron caso nunca. Tuvemos un contencioso administrativo contra a planta, fallaron no Tribunal Supremo de Galicia e fallaron no Tribunal Supremo de España, que a fábrica é incompatible con o urbanismo. Non é incompatible só con o urbanismo, é incompatible coa naturaleza. Coa naturaleza, o daño que teñen feito é increíble. O que pasa que non sei onde están os políticos, nin os gobernantes deste país, que non ven eso. Nada máis que os ven os pobres veciños que teñen que estar aí mirando todos os días como surgen manchas, surgen bloques de grasa, surgen de todo. Pero non pasa nada. A fábrica está protegida e os veciños nos encontramos que temos que xear esta situación, manifestarnos. É a única defensa que temos. Os estades concentrándovos para denunciar esta situación, estás mobilizándovos, non? É unha concentración, a vez, creo que por terra e por mar, non? Por terra e por mar. Que sectores vos apoian nesta movilización? Convocamos a plataforma en defensa da Ensenada de San Simón, que nos apoia a plataforma pola defensa da ría de Vigo CIES, nos apoian as cofradías de Redondela, Arcade e Moaña, nos apoia a Asociación de Veciños de Chapela e a Asociación de Marisqueo AP de Redondela. O sea, tens un apoio bastante amplo, non? Da veciñanza, pescadores, mariscadoras, non? Bueno, sectores... É que isto é unha barbaridade, o sea, isto, mírese por onde se mire, é unha aberración. Non se pode consentir, non se pode vivir, se ti pasas por aquí en verano, que cando facemos vida máis fora da casa, estás merendando, estás comendo, estás tomando sol, estás falando cos amigos, cos veciños, e non hai maneira de soportar semejante cheiro. Posiblemente hoxe, como sabían que teñamos isto, igual non o están producindo para que non se note, como vai a estar a prensa aquí. Pero isto é unha auténtica barbaridade, non se pode consentir. Hai que lembrar que a xusticia deunos, como decía Venancio, a razón tanto no Tribunal Superior de Justicia de Galicia como no Tribunal Supremo de España fai 5 anos. Nada, non serviu de nada. E así estamos. Outra agresión máis a ría de Vigo. Outra agresión máis, e non só eso, porque o problema non é só a que hai feita, porque agora están tramitando unha segunda. Sí. Están tramitando unha segunda
aí un pouquiño máis hacia a dereita. O sea, que multiplicar o problema. Exactamente, multiplicar o problema por 2. E o incomprensible, o que acaban de comentar eles, o incomprensible é que desde as administracións non hai xa unha atitude máis non vos recibiron, non vos escoitaron. A ver, a veces te escoitan, pero a veces tampouco é porque te escoitan, non vale para nada. Claro, se queda todo en palabras. Presentas alegacións, porque se presentaron alegacións todos, veciños. Incluso 40 denuncias de cada vez que cheira, unha denuncia. Pero ben feito, o sea, como corresponde, ante a Xunta, ante o Concello, pero nada, como si escoitaran chover. Cambiamos de tema. A plataforma SOS Praia de Altar no Concello de Barreiros oponse o espigón que queren facer na ría de Foz. Para saber máis por que se opoñen a esta construción, imos a escoitar a Carlos Gil, un dos voceiros da plataforma. Pois a obra de espigón é un proxecto que se vai realizar na Praia do Altar, en Barreiros. Básicamente un espigón de hormigón de uns 190 metros de longitude que une a praia coa isla que lle dá nome. E que consecuencias traería, entón, se chega a construirse ese espigón? Ben, pois o proxecto ten unha serie de consecuencias medioambientais a corto plazo, como é a fragmentación da propia praia e a fragmentación do hábitat de diferentes especies de aves que ali teñen presencia, como é a píara das dunas, e consecuencias a medio ou largo plazo que están relacionadas coa alteración da dinámica litoral, de sedimentación de arenas e de posición dos sedimentos tanto dentro como fora do estuario. A plataforma xa recolleu 5.000 sinaturas, pero seguen con accións para evitar esta construción. A través dunha iniciativa cidadá de recollida de firmas que se compartiu de maneira viral a través das redes, pois acadamos unhas 5.000 firmas. Bueno, pois en nome da plataforma, que ao final recibiu o nome de SOS Praia de Altar, presentamos unha serie de alegacións acompañadas dun informe técnico desfavorable para intentar frear esta aberración. Que alternativas logo apoiades para a Praia de Altar? Pois ben, o que se plantexa no propio proxecto de alegacións son varias alternativas. Unha delas principal é a de que non se faiga nada, que se deixe o ecosistema da Praia de Altar como está, o máis natural posible, e desta maneira pois, que se minimice o impacto destas obras. Ademais denuncian a contaminación na ría de Foz. Na ría de Foz, como en outros moitos puntos na costa galega, hai un grave problema de depuración de augas, das augas residuais que se verten directamente neste estuario e producen, agravan o problema de eutrofización e incremento de contaminación orgánica neste espacio natural protegido. Hai que traballar moito por mellorar esta situación, por mellorar a calidade das augas, polo ben do ecosistema, polo ben da natureza e tamén polo ben dos propios usuarios, dos turistas que fan uso como bañistas deste entorno. Moitas grazas, Carlos. Seguiremos atentos aos feitos como descorren aí na ría de Foz, sobre todo pola contaminación e tamén sobre a construción deste espigón de formigón. Pois, como lle contábamos ao principio do programa, as cegoñas crían na cidade de Ourense, é unha ledicia para todas, pero onde amigas das cegoñas denuncian que os niños que fixeron en guindastres non están a ser protegidos pola empresa que está a facer as obras nin pola administración. Para afondar máis neste tema, para que nos ilumines, está Nancy Blanco, que é voceira da Amiga das Cegoñas. Que tal, Nancy? Hola, buenos días a todos. Hola, moi bons días, contanos. Bueno, a verdade é que este tema saiu bastante nos medios convencionais, nos que dicimos que, bueno, que a maioría dos temas que se tratan en Cocanle non lle dan eco os medios de masas, pero neste caso, certamente sí que ten saído. Pero, bueno, por aí, se algunha persoa todavía non sabe que consiste o tema, resúmenos un poquinho que o que está a pasar cas cegoñas na cidade de Ourense. De las cigüeñas aquí en la ciudad, el apoyo de muchísima gente. Hay mucha gente que nos escribe todos los días, hay muchísima gente que nos envía fotos, nos envía información de cómo está funcionando las grúas, de cómo ven a las cigüeñas, qué hacen, qué no hacen. Mucha gente anónima y quiero dar las gracias por toda esa ayuda porque sin ellos esto tampoco podría salir adelante. Tenemos nidos en San Cibrao de Viñas, que es lo más cercano, en el polígono.
Pero lo que es atreverse a entrar en zona urbana, la primera pareja fue esta pareja, que bueno, se la bautizó por identificarla de alguna manera con la ciudad, como Aurea y Ramón. Aurea y Ramón el año pasado sacaron 2 pollitos muy majos en una grúa que había en la Rúa Pelayo. Esto se desmanteló, la grúa después de un montón de años se desmontó. No se hicieron las actuaciones adecuadas de reubicación de nido, entonces la pareja volvió en este año y anidó en una grúa próxima, que es la del museo. Esto un poquito para la gente que no sepa. Hay una grúa en la Plaza Mayor que está en las obras del museo y esta grúa está en funcionamiento desde el principio. En un principio, Consellería decidió intentar quitar a las cigüeñas del nido. Con un poquito de esfuerzo por parte de muchas asociaciones y dialogando con la Consellería, optaron por dejarlas. Entonces ahora han anidado, han criado, pero bueno, estos meses han sido bastante complicados para esta pareja. Han tenido una primera puesta que se perdió, no sabemos por qué motivo. El periodo de incubación de una cigüeña viene siendo alrededor de 30 a 32 días. Y estas cigüeñas pues han estado 2 meses incubando, o sea, más claro agua. De esta segunda puesta, bueno, entre tanto subió un operario que parece ser que decía que era para hacer una revisión de la grúa, se acercó a pie de nido, estuvo haciendo unas fotografías, espantó a las cigüeñas, estuvieron 2 horas fuera del nido sin cubrir lo que allí hubiese. En ese momento parece ser que decía que había 4 huevos. Han seguido moviendo la grúa, pero con muchísima más intensidad, día sí, día también. Se le ha pedido, incluso a través de escritos. De hecho, bueno, yo a modo personal, la asociación, y creo que Ecologistas también lo solicitó este tema para que, al menos, si no paramos la grúa, que frenasen un poco la velocidad, que la bajasen al mínimo. Entonces, pues bueno, todos son sí, buenas palabras, pero de hechos nada, no han aportado absolutamente nada. Ellos han seguido funcionando a su aire y sí que es cierto que llegado en este punto la Consellería ha empezado a participar un poquito más, ha intervenido, ha puesto a un agente encargado del seguimiento de este nido. Nosotros como asociación hemos seguido haciendo el seguimiento. La gente simpatizante ha seguido enviando información, han seguido enviando vídeos y hemos visto que la grúa ha seguido dando vueltas. Esto tiene 3 velocidades, primera, segunda y tercera, una grúa, para que os hagáis una idea. Entonces estos señores trabajan en la marcha 3, que es la más alta. El agente encargado ha ido en muchas ocasiones, porque de eso sí que tengo constancia, al menos así nos lo transmiten ellos, a intentar dialogar con ellos, incluso les ha ofrecido precintar las 2 marchas más altas, que son la segunda y la tercera. Sí. Se han negado. ¿Qué é o que pedides vos? Nosotros... Para proteger a este polo, porque ahora solo hay un, ¿no? Ahora solamente hay un pollito. Entonces, este pollito en esta semana se está empezando ya a coger volumen y cuerpo. Debe de estar alrededor de las 3 semanitas, un mes de vida. El peso del pollo en esta semana rondará medio kilo. Entonces, en una semana más se va a poner de pie. Entonces, al ponerse de pie, si esta grúa sigue girando así de fuerte, lo más probable que en uno de los escarceos que esté el pollito jugando en el nido o dando vueltas, pueda caer. Caer no, salir con la velocidad de la grúa, salir disparado, que es diferente. Es solo por sí mismo, si las cosas van normal y están sus padres, no tiene por qué caer.
Que o que pedides vos, Nancy? Ahora pedimos que se pare la grúa por lo menos hasta que el pollo pueda volar por sí mismo. Ata que o pollo... Bueno. Vienen siendo que pueden quedar 60 días. 60 2 meses tarda en voar, en abandonar o niño. Sí, un par de meses. 2 meses máis, non? Leva un mes criando, en 3 meses abandona o niño. Sí, como mucho, a lo máximo, bueno, y antes este pollito, si todo sale bien y sale adelante, seguramente marche antes. O sea, que ocupe el nido y vuelva a las tardes, al anochecer a dormir, por lo menos que si pasa cualquier cosa que pueda volar y bueno, por lo menos que saquen adelante que queda, sabes? O sea, sería o fillo de Aurea e Ramón, non? Sí. Son os mesmos, para que a xente saiba que volveron, que no inverno non estuveron e volveron a retomar, como ese niño non estaba da Rúa Pelayo. Exacto. É tempo agora de escoitar as denuncias do noso compañeiro Alberto Rivero, que nos trae, como sempre, o seu informe cinexético. Moitas grazas, Alba. Pois desta volta, nesta nova entrega do informe cinexético da Ecocale, traio-vos só boas novas. Desta volta non vos vou a dar malas noticias. A primeira delas é que, se ben non se vai a protexer a rula en Galicia, incluínda no catálogo galego de especies ameazadas, redactando un plan de recuperación que debería ser o que debería ter ocurrido, si podemos festexar que hai unha moratoria para este ano na caza da rula en Galiza. Por iso, seguiremos insistindo en que a media vegana limia é un crime ambiental e que se precisa protexer a rula de maneira efectiva e ter un plan de recuperación para que as poboacións desta especie que en Galicia decreceron ante un 60% volten a recuperarse, non? Hai moito traballo que facer, pero, bueno, é unha boa nova, non? Outra boa nova que o Ministerio de Medio Ambiente vende a anunciar unha data xa para que a protección do lobo sexa efectiva, que será o 25 de setembro. Se retrasa un pouco, de acordo? Se acaba de aprobar a orde, pero se atrasa a súa aplicación para que aquelas comunidades que están a permitir a caza do lobo non entren nunha contradición legal. Bueno, que vas facer, sabes? O sea, estamos con moitas ganas de que o lobo se protexa, non? Bueno, pois seremos pragmáticos neste senso e agardaremos até o 25 de setembro. Isto ten matices. Que matices ten? Pois porque, según denuncia a Asociación para o Estudio e a Protección do Lobo Ibérico, ASCEL, esta orde ministerial abre a porta para os controis letais de lobo que non serán nunca practicados por cazadores, non? Pero sí que sigue abrindo a porta este tipo de controis que por outra parte se estaban facendo na zona na que o lobo xa estaba protegido e incluído na listaxe de especies en réxime de protección especial, non? Que sabíamos que as poboacións que estaban ao sur do Río Douro se consideraban especie protegida e o do Río Douro cara ao norte pois sería unha especie cinexética ou con moitos controls letais, como era o caso de Asturias, non? Astel sigue insistindo en que isto non debe ser así, nos concordamos co posicionamento de Astel, pero non deixa de ser unha boa noticia de que non se poida volver a subastar a morte dun lobo e que a caza deportiva do lobo o 25 de setembro será o seu fin. Con todo, hai que seguir traballando. Fixadevos que xusto unha semana antes da publicación da orde ministerial, as organizacións agrarias anunciaban que o Ministerio viña de dar marcha atrás na protección do lobo debido á presión precisamente delas e mandaron unha nota de prensa a todos os medios de comunicación que se publicou por todas partes que literalmente dicía que o Ministerio daba marcha atrás na protección do lobo e que a conxelaba e metía nun caixón. Por sorte, a resposta do Ministerio foi contundente e foi publicar aos poucos días xa a orde ministerial, que é certo que se paraliza para que entre en vigor en setembro, despois da temporada de caza, para que aquelas comunidades que las estaban a permitir non entren en contradicións cos cupos de caza e estas cousiñas, non? Que bueno, que o podían publicar xa, tamén vos lo digo, pero... En fin, entendo que ás veces hai que ser un pouco pragmático, pero neste pragmatismo están a morrer animais, non? Están a morrer lobos e como sabemos,
A morte dun lobo non implica a protección do gando, a morte do lobo que implica é a desestructuración de mandas de lobo que se volven moito menos eficaces a hora de facer os lanzas de caza sobre especies silvestres e acuden con máis asiduidade a explotacións gandeiras que non teñen implementadas medidas preventivas para protexerse dos ataques de lobo. Con todo, que nesta entrega do informe cinexético de Ecocalle que traemos boas noticias. Que non sempre... Estamos rematando xa esta nova entrega, pero como sempre queremos despedirnos en positivo, con alternativas, porque a velas hainas. Esta é a sección fixa Economía Ecolóxica da man da nosa compañeira Mose Valencia, que esta volta vai nos falar de banca ética con Fiare. Hola Sabela, grazas por estar na Ecocalle en nome do Grupo de Iniciativa Territorial Galiza Sur de Fiare Banca Ética. Fiare Banca Ética é unha ferramenta financeira para a transformación económica. É unha sociedade cooperativa en mans da cidadanía organizada e que fomenta a cooperación e a solidariedade. Son estas as características que fan de Fiare un banco diferente aos demais, Sabela? Hola, bo día. Bueno, e grazas a vos por esta entrevista e darlle difusión tamén a Fiare. Na miña opinión, Fiare diferenciase de outros bancos e mesmo outras alternativas de banca ética en varios aspectos que para mí eu considero de moito peso. Para min o esencial é que é un banco cunha estrutura cooperativa. É un banco cooperativo e este feito favorece a participación, a participación das persoas. E este é un dos pilares fundamentais de Fiare. O capital social que as persoas socias achegamos no momento de asociarnos é o que permite a capacidade do banco para dar crédito ás persoas, ás organizacións, de maneira que elas podan levar a cabo os seus proxectos. Son proxectos que sempre están valorados desde unha dobre perspectiva. Por un lado, a económica, comprobase que estes proxectos teñan unha viabilidade económica, unha operatividade, e tamén desde o punto de vista ético-social. E isto quere decir que cada proxecto que Fiare financia ten que cumprir unha serie de criterios ético-sociais, é dicir, que teñan un impacto positivo na sociedade. Para min isto é moi importante, non? Son proxectos ligados á inserción laboral, a agricultura de proximidade, a agroecoloxía, ao consumo responsable, proxectos educativos e culturais eu penso que ser socia de Fiare é un acto político, porque Fiare, máis alá dun banco, é unha ferramenta de transformación social. A min, no meu caso, ser socia de Fiare tranquilízame no sentido de que a min é un banco que me dá tranquilidade. Eu sei que cos meus cartos están financiando proxectos que non están colaborando de ninguna maneira por exemplo, coa industria armamentística, ou que non están atentando contra o medio ambiente ou a natureza, que os hai. En definitiva é iso. Síntome parte, ademais, dun grupo de persoas que deixan a un lado o individualismo tan presente hoxe na nosa sociedade e que formo parte dun grupo de persoas que traballan na procura do ben común e tamén na construcción dun mundo mellor. Sí, Isabela, e ademais de todo o que nomeas, que non é pouco, citar ou subliñar a importancia da participación desas persoas socias, como dis, non? Precisamente o pasado sábado, 22 de maio, celebrouse a Asamblea Anual de Fiare Banca Ética. A Asamblea como ferramenta para a participación social das persoas socias que xogan ou xogades un importante papel nos procesos de decisións democráticas. A estrutura organizativa asociativa está baseada en 5 áreas territoriais que inclúen os grupos de iniciativa territorial de Galiza. Cal é a función destes grupos territoriais? Ti que estás integrando e representando neste momento, nesta entrevista, o Grupo Territorial de Galiza Sur.
Mira, os grupos de iniciativa territorial son algo así como un grupo de activistas de Fiare que traballamos como a un nivel máis local, non? Dende os GITS se contribúe á difusión da cultura das finanzas éticas, se organizan actividades relacionadas con temáticas sociais e tamén co financiamento ético, coñecemos e temos contacto con proxectos reais que están financiados por Fiare, e, bueno, se traballa tamén moito en rede con outras entidades e colectivos que tamén consideran que a economía é unha ferramenta de transformación social. Non sei, é moi importante enfiar ese traballo en rede, non? Como dicía antes, se traballa en conxunto, non? Pola mellora da sociedade e ese traballo colaborativo con outras organizacións, con outras entidades, tamén é unha cuestión que Fiare ten moi presente e que o caracteriza, non, a este proxecto. As garantías que se outorgan a Fiare Banca Ética están amparadas por ampla normativa, é dicir, aquelas persoas físicas ou xurídicas que se acheguen a Fiare poden gozar da tranquilidade de estar nunha banca ética responsable, solidaria e ademais normativizada, digamos, non? Entón, que debe facer unha persoa física? Que debe facer unha persoa física ou xurídica que queira ser socia e cliente de Fiare en Galicia? Bueno, calquera persoa que estea interesada pode contactar a través de... Bueno, é moi simple. Todo socio, toda socia fai unha aportación, unha achega social, de capital social, que, como dicía antes, é o que vai colaborar, non? Para que haxa crédito, para financiar tanto as persoas como os proxectos das entidades e se pode abrir conta ou ser simplemente socio. Na página web de Fiare podemos atopar a posibilidade de achegarnos a información do noso guit territorial aquí en Galicia ou noutros territorios, noutras comunidades autónomas. Ademais, tedes unha amplia presenza nas redes sociais, na que tamén se pode acceder, digamos, a un correo electrónico para contactar e para resolver aquelas dúbidas que teñamos respecto a ser clientas ou socias de Fiare Banca Ética, porque de momento as oficinas físicas en Galicia non hai presencia desas oficinas físicas, verdade, Isabela? Non, de momento non. De momento só hai en Barcelona, en Madrid e en Bilbao. Bueno, sí que interesa que cada vez haxa... Eu penso que esa confianza e esa transparencia, non, que xera Fiare, pola participación que facilita, non, que favorece aos socios, é o que tamén contribúe a que o banco sexa máis viable, non? Cada vez, e que cada vez tamén teña máis socios e socias. Entón, animamos as persoas a que se integren nun banco que... Claro que sí. Claro que sí. E como dicías, é tamén un acto de responsabilidade contribuir e asociarte a este tipo de entidades bancarias alternativas e que non seguen os mesmos, digamos, as mesmas reglas que os bancos convencionais que están como están. Ademais, Sabela, moitas grazas por participar, esperamos verte pronto, esperamos que Fiare siga crecendo. Eu mesma son tamén cliente e socia e estou moi contenta de ser compañeira do GIT e de contribuir, de pôr o noso graniño de area a algo alternativo e necesario. Gracias, Abela, bo día. Moitísimas grazas a vos. Bo día.
Pois chega a fin este novo programa de Cocanle e, como sempre, queremos despedirnos cunha pequena reflexión que facemos todo o equipo en común. Nestas entregas achegámonos na maioría das veces malas noticias. Son agresións que fan o noso territorio, que fan mesmo os nosos dereitos e o benestar de todas as especies que habitan ese territorio. Pero non queremos ser desesperanzadores, non se pode tirar a toalla. Moitas veces dan ganas porque ves que a administración non fai caso, que ademais favorece a esas grandes empresas que sempre son os que saen beneficiados a costa do noso medio rural, a costa do noso territorio, a costa da nosa biodiversidade, do noso ecosistema. Pero non se pode tirar a toalla, é importante saber, por iso volas amosamos, que hai unha chea de batallas, hai unha chea de berros que se están dando en toda Galiza, que no fondo teñen son moitas frontes, pero no fondo teñen unha mesma finalidade, non? Respetar, que se respete a todas as especies e que se respete a todas nós. Dan ganas de tirar a toalla, certamente. Moitas veces ves tanta apatía por parte da sociedade, ves ao revés, que incluso eso, as administracións están a beneficiar a esas grandes empresas, a esas grandes compañías, pero é importante que se sigan dando loitas, inda que ás veces non se consigan os obxectivos e certamente hai que ser realistas, non? Hai moitas batallas que non se consigue paralizar esa agresión, esa contaminación, esa desfeita, pero ainda así hai que seguir camiñando, porque esas loitas quedan aí, non caen en saco roto, ou polo menos que os que están a facer tanto mal que non o fagan de xeito inmune, non? Porque sí que é certo que é difícil acadar éxitos cando todos os ventos están en contra, pero é importante dar estas loitas, polos menos que se coñezan que hai estas batallas e que hai moita xente comprometida e implicada co medio, co territorio e polos dereitos de todas. Así que hai que seguir, e aquí vos traeremos unha vez máis, para o mes que ven, estas novas que non saen en ningún lado.